Que tal, como están? Benvidos. O mes que ven comezarán as obras de reurbanización da Rúa Carretas, así quedou aprobado na Xunta de Goberno celebrada esta mañana, que tamén se lle deu luz verde ás obras de remodelación da zona de Santa Clara. Trátase duns traballos que virían a ser a segunda fase das obras que xa están rematando en Basquiños. A Xunta de Goberno aprobou distintas obras de calado na sesión de hoxe. A primeira afectará a Rúa Carretas. Cun orzamento de máis de 600.000 euros, os traballos darán resposta a unha bella demanda veciñal para converter esta rúa en peonil. Un prazo de execución de 5 meses. O proxecto ven a darlle resposta a unha bella demanda veciñal encaminada á peonalización da rúa, permitindo só o acceso aos residentes, mercadorías e servizos públicos, a policía local tamén, por suposto. Esta intervención foi aprobada por unanimidade pola Comisión Asesora do Patrimonio Histórico e pretende continuar coa transformación do ámbito da Rúa San Clemente, Trinidade e Carretas. Outra das obras importantes aprobadas hoxe é a referente ao ámbito de Santa Clara. O proxecto dá continuidade aos traballos que están agora en marcha na Almáciga, na zona de Basquiños. Esta nova actuación terá un orzamento de 750.000 euros e estarán en marcha no segundo semestre do ano. Pretende uns obxectivos que son a reducción da velocidade dos vehículos, a reducción da calzada actual ata os 6,5 metros, a mellora da accesibilidade e fluidez peonil coa ampliación dos espazos para viandantes. Nese senso está prevista e está deseñada neste proxecto unha modificación puntual do trazado da rúa á altura do convento de Santa Clara para ampliar a beirarrúa, lóxicamente a beirarrúa que está máis próxima ao propio convento e, polo tanto, lóxicamente, cambiar o eixo do propio vial. Doutra banda, deuselle luz verde aos traballos de mellora do campo de fútbol de Conxo, que será de herba artificial. En total, o investimento será de 500.000 euros. Ademais, abriuse o prazo de renovación das concesións das 37 hortas municipais de Fontiñas. En canto rural, aprobouse a substitución da rede de saneamento de Bornais no eixo, obras que se van a executar con 150.000 euros do programa POS da Deputación. Por último, deuselle luz verde ao novo servizo de mantemento e reparación de monumentos da zona histórica. E seguimos a falar de obras porque o ensanche vai ser unha zona conflictiva en canto ao tráfico por mor das actuacións que nos vindeiros meses vai desenvolver o Concello. Onte xa se levaron a cabo as obras de reasfaltado na Rúa Xeneral Pardiñas, uns traballos que foron moi criticados por veciños e comerciantes, xa que non tiveran coñecemento do corte de tráfico que afectou á rúa ao longo de toda a xornada. Outra das rúas que recibirá un bo lavado de cara será Doutor Teixeiro. Hoxe xa comezaron os traballos de reasfaltado no primeiro tramo entre as rúas Montero Ríos e República do Salvador. Isto provocou que estea prohibido aparcar en ambas as dúas marxes da rúa. Ademais, cambiará o itinerario da liña 5 de autobuses. Os traballos continuarán o luns, cando o Concello poña en marcha obras de reasfaltado na rúa Lisboa, no barrio das Fontiñas. En clave electoral contámoslles que onte pola tarde BNG Asambleas Abertas aprobou a candidatura encabezada por Rubén Cela, coa que van concorrer os comicios do vindeiro mes de maio. A lista do BNG encabezada por Rubén Cela de cara ás eleccións municipais está formada por membros do partido e por veciñanza allea ao bloque. Isto foi posible grazas a un proceso no que os cidadáns puideron aportar as súas ideas e conformar esa lista. Xa hai 3 meses que quedaba aprobado o primeiro tramo da candidatura, con, ademais de Cela, Goretti Samartín, Rafael Vilar, Concha de la Fuente e Lois Calvelo, entre outros. Agora veuse a completar esa lista que pecha a actual concelleira Elvira Cienfuegos. Na asemblea de onte, celebrada na Facultade de Filosofía, ademais de aprobar a candidatura, expuxéronse os métodos para participar na elaboración do programa electoral e debatéronse temas de actualidade local. Ademais, anunciouse que a campaña será de proximidade, ca estrategia dos cafés para 5, onde os candidatos conversarán con pequenos grupos de persoas para intercambiar ideas sobre o futuro da cidade.
Máis cousas, este domingo celebrase o Día Internacional da Muller, como cada 8 de marzo o Concello ten preparados diversos actos que nesta ocasión se engloban na campaña Mulleres Todas Somos Protagonistas. Con ela trátase de dar visibilidade ás reivindicacións e ao compromiso coa igualdade. O 8 de marzo, este domingo, celebrase o Día Internacional da Muller. Como é tradicional, o Concello fará unha homenaxe a 3 mulleres de Compostela en recoñecemento á súa trayectoria humana, persoal e laboral. Desta vez as galardoadas son Ruth Gómez, directora da Escola Camilo José Cela do Hospital Clínico, Esperanza Castro, da Froitería Entre Naranjos e Dorinda Pedreira, unha das centenarias de Compostela. Resentou unha pensión para estudantes o que lle permitiu sacar adiante 5 fillos tras quedar viúva aos 47 anos. Recentemente tive a oportunidade de visitala na súa casa no barrio de Fontiñas, precisamente con motivo de su cumpleanos e facer con ela un percorrido polas súas lembranzas que aínda ten moi vividas. Para min representa a tantas mulleres composteláns, heroínas anónimas, que, como ela, souberon dar exemplo de traballo e de esforzo anegado ante unha dificultade como é quedar viúva aos 47 anos con cinco fillos, especialmente fai tanto tempo. Nos tamén quixemos facer a nosa propia homenaxe ás mulleres preguntando na rúa a que mulleres admiran os composteláns. Admirarei a miña compañeira, non? Que é o máis importante que teño nesta vida. Ahora, a miña nai xa falleceu, entonces agora teño que cuidar dela. E estou encantado, ademais. Las mujeres, hombre, no tienen precio. Y al mirar miro todas. No me puedo elegir por una. Todas son muy buenas, muy trabajadoras. A Rosalía de Castro, por exemplo, porque era unha muller adiantada para a súa época. Eu admirarei a miña muller, claro. E por qué? Porque está lonxe de agora de aquí, nestes momentos. Admiro mucho a mi madre. ¿Por qué? Porque sí, porque mi madre es lo principal de mi vida y la quiero un montón y quiero que esté siempre. Lo que puede ser a mi lado y ya si tengo que hacer mi vida la haré y todo eso. No sé, a mi madre, por ejemplo. ¿Y por qué? Pues porque es mi madre. Mira qué fácil es. Es que ahora mismo no me salen. Hay muchísimas, yo qué sé, Rosalía de Castro, por ejemplo. Bueno, eu admiro a miña nai. Primeiro porque foi que me pariu e porque, debemos un respeto e, para min é a muller que máis admiro. Ademais, o domingo a Praza do Obradoiro acollera un acto institucional no que se dará a coñecer un mural cas fotos que se recolleron grazas á campaña Mulleres Todas Somos Protagonistas. A través desa iniciativa, os cidadáns mandaron as súas fotos cas mulleres ás que quixeron facerlle unha homenaxe. O evento contará ca actriz compostelá Nerea Barros como madriña. E precisamente a Universidade celebraba esta tarde un acto conmemorativo por mor dese Día Internacional das Mulleres, no que se fixo un recoñecemento ao programa Woman Emprende pola súa traxectoria en prol da igualdade. A Universidade tamén se quixo unir á celebración do Día Internacional da Muller e fixo ca entrega dun galardón a Woman Emprende, nun acto que tivo lugar este venres no Salón Nobre do Pazo de Fonseca. Trátase dunha iniciativa dirixida á muller universitaria emprendedora nunha plataforma de traballo destinada a potenciar a posta en marcha de firmas empresariais. O programa naceu a finais de 2006 e xa conseguiu aumentar a porcentaxe de mulleres emprendedoras no ámbito universitario. Distintos profesionais avalían os proxectos e comproban a viabilidade de cada idea susceptible de converterse nun negocio para ver se ten potencial e pode transformarse nunha empresa. Dende o programa axudan as emprendedoras a facer o plan de negocio e asesorannas en todos os trámites que deben levar a cabo a hora de poñer en marcha a súa empresa. E seguimos falando de homenaxes, pero agora por unha cuestión ben distinta. Se hai días se cumprían anos do nacemento de Rosalía de Castro en Santiago, hoxe conmemorouse a volta á nosa cidade de Valle Inclán nun acto que se celebrou xunto á súa estatua na Alameda. Ramón María del Valle Inclán permanecía nesta mañá soleada en Santiago, como sempre, sentado no seu banco da Alameda. Pero hoxe foi unha xornada especial e así quedou constancia cun pequeno cambio na figura do escritor. Esta bufanda vermella.
Trátase dun acto simbólico que ven realizando o Museo Fundación Eugenio Granel dende o ano 2007, conmemorando así o regreso real e simbólico de Valle Inclán a Compostela e a Galicia, a súa terra de orixe. Nesta homenaxe participaron o director do Museo Valle Inclán na Pobra do Caramiñal, Antonio González Millán, Xoán Xosé Abella, patrono da Asociación de Amigos deste museo, Mercedes Rosón e Eduardo López Baliña por parte da Fundación Granel e a concelleira de Cultura María Antón. Para el Concello de Santiago pues es un honor y un placer estar aquí participando de una iniciativa de la Fundación Granel, de la cual somos patronos, pero también como concello en sí mismo, porque realmente para el concello es un lujo contar entre sus vecinos de figuras tan universales como Ramón María del Valle Inclán. No olvidamos que el año que viene se cumplen 80 años de su muerte en esta ciudad y para ello vamos a tener un compromiso sobre el cual ya estamos trabajando para ensalzar, para dar más reconocimiento, si cabe, a su figura. E a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado celebrou esta mañá unhas xornadas de educación non formal no ámbito local. Trátase dunha aposta que está a facer a Xunta por esta formación complementaria e que se vai poder promover dende os concellos, enfocado á xente moza. Esta mañá na EGAP, a Escola Galega de Administración Pública, a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado organizou a xornada A Educación non formal e Garantía Xuvenil desde o ámbito local. Con ela, a Xunta quixo presentar diversos programas destinados aos mozos e informar da posta en marcha do programa de Garantía Xuvenil, e que hoxe en día destacou na súa conferencia inaugural a conselleira de Traballo Beatriz Mato. Para os mozos é moi importante ter outro tipo de formación para engadir no seu currículo. Mais alá das políticas de emprego, e creo que si cabe, este ano fixemos especial fincapé en algo no que eu estou convencida que é parte do futuro, e ademais estou convencida tamén que é parte do que máis valor vai a ter na redacción dun currículum vitae, que é a participación na educación non formal da nosa mocidade. Creemos firmemente que isto é unha boa ferramenta, participar activamente na sociedade por parte dos mozos, e por eso, dende a Consellería, dende a Dirección Xeral das Subdirecciones, estamos impulsando todas as políticas que agora expoñeremos ao longo desta mañán, pero temos que facer, evidentemente, non só levando adiante os programas, sino poñendo investimento, e, polo tanto, apostamos por incrementar un 25% en xeral todo o que hoxe do que imos falar. Deste xeito, Beatriz Mato explicou o que lles pode aportar aos mozos e mozas realizar actividades complementarias na súa formación. Temos o firme convencemento de que isto estimula a creatividade, que estimula tamén a iniciativa, que estimula tamén, e por que non, que xa o venceñamos un pouquiño a área de xuventude que a área do emprego, o espírito emprendedor dos nosos mozos, estimula tamén a responsabilidade, o traballo en equipo, a toma de decisións, a solidaridade, como decía antes, a tolerancia, en definitiva, valores, conceptos que cada día máis estánse a mirar e a valorar nas entrevistas de traballo por parte das empresas. Gale Europa ou Deseñando o teu futuro son algúns dos programas xuvenís que se promoven dende os concellos. Imos xa con algunhas propostas para o seu tempo de lecer. Xa saben que, como sempre, están recollidas na nosa axenda cultural. Iso sí, parece que virá boa fin de semana para estar nas rúas e así o desexan. Imos coñecer esas predicións meteorolóxicas da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle
a información do tempo. Mañá sábado Galicia seguirá unha xornada máis baixo a influencia das altas presións e con aire cálido, polo que o sábado será de sol e temperaturas moi agradables que ascenderán novamente, polo que mesmo se poden superar os 20 graus nas horas centrais do día. O vento soprará frouxo de dirección variable. O domingo agárdanse pola mañá ceos pouco anubrados ou despexados e pola tarde nubes altas no interior e ceos máis anubrados e con brétemas costeiras no litoral. As temperaturas mínimas non terán cambios, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur pola mañá. O luns os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral, con presenza de brétemas en todo o litoral que cubrirán os ceos nas localidades costeiras. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. O vento soprará frouxo de dirección variable. Mañá sábado teremos unha nova xornada de ceos despexados e temperaturas moi agradables en Santiago. Así, as mínimas manteránse sen cambios e as máximas subirán ata os 19 graus. O domingo teremos ceos despexados pola mañá e nubes altas pola tarde. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios e as máximas baixarán lixeiramente ata os 16 graus. Mais do mesmo pro luns, con ceos despexados e temperaturas agradables. Así, agardamos unha mínima de 5 graus e unha máxima de 18. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. E con isto damos por finalizado este espazo de novas. Xa saben que o luns volvemos con máis información, como sempre, sobre Santiago. Graciñas por atendernos e que pasen boa fin de semana.